Os grandes produtores de lixo, como é a hostelería, teñen moito que dicir en canto á compostaxe, xa que producen un gran volume de residuos orgánicos. Tratar estes bioresiduos sen ter que desplazalos e despois incineralos supón un aforro económico esencial para os concellos no gasto municipal do lixo. Un exemplo de eficiencia é o restaurante Tío Benito de Ribadumia. Este concello está adherido ao Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra e conta cun centro comunitario para o restaurante e outro para a veciñanza de edificios próximos. Na cociña do tío Benito saen a diario centos de pratos con peixes, mariscos, carnes ou guisos. E que acontece con todos estes restos do cociñado e do pouco que quedan nos pratos dos comensais? Pois hai como 2 anos veu o ayuntamiento aquí a propoñernos se queríamos facer o compostaje, aceptamos e, bueno, empezamos a sacar un pouco de basura dos contenedores, ser un punto limpio un pouco máis limpio. Un domingo, por exemplo, pode haber 250 personas a comer, pero nada, van poñendo aquí, nos vamos separando, o de compostaje para un lado, o outro para aquí, e xa está. Non temos problema ningún, eh? Aquí todo o resto de comida. Non poden ir plásticos, non pode ir papel, non poden ir botellas de Coca-Cola, pero o resto sí, todo que sea residuo de comida, todo. Despois, máis tarde, empezamos a separar o vidrio, o cartón, o plástico, e agora facemos todo. Unha vez rematado o servizo e co cubo cheo, toca leválo ao composteiro. Si queredes, agora vamos para lá e xa vedes como facemos alí. Volcamos dentro, estendemos ben e despois tapamos ben outra vez, que quede todo moi tapado co estruturante que nos deixan eles. Mais ou menos tanta cantidad de estruturante como de comida. Ademais de ser un proceso sinxelo, Elisa e as súas compañeiras contan coa axuda das mestras e mestres composteiros do Plan Revitaliza, cada vez que xorde algunha dúbida ou problema. Nos ven a nosa composteira todos os días, se hai un problema vai a donde nos explícanos. Ven todos os días a mañán, o que pasa que, bueno, explícanos os primeiros días, agora xa non nos fai falta. Si hai unha novedad ou un cambio ou algo, sí, entonces vai ali e explícanos. Isto déronoslo eles, porque senón non tiñamos nunca con que estender. E tens que ter con que estender, porque cando están abaixo de todo, é malo de chegar abaixo. Removemos e estendemos, despois tapamos con el tamén. Moi, moi sincero. O caso é poñerse na idea de facelo, porque traballo non dá ningún. En comparación cos antigos contedores, a situación cambiou radicalmente. Aí quedaba toda a noite, por exemplo, o fin de semana botábase 2 días sin vir a recoller a basura, non tiñamos onde botala, andaban os sacos todos polo suelo, viñan os gatos, viña todo a comer. Elisa ten claros os beneficios da compostaxe e sabe que, ademais, a partir de 2020, os concellos de máis de 5.000 habitantes terán que recoller os bioresiduos de xeito separado e tratalos de forma sustentable. Así, estes negocios están a ser pioneiros e permitirán que os seus concellos poidan cumprir as exixencias. É que debería ser obligatorio, xa empezando por aí, para ser un pouco máis concienciarnos de que temos que cuidar a atmosfera, porque se non a cuidamos nós, quen a vai a cuidar?